Hai moita néboa. Vou tocar a frauta. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. En Cantares da Brétema, aínda que é unha vila mariñeira e sufrimos algúns ataques, a néboa protéxenos porque non todo o mundo é capaz de atravesala. A miña avoa díxeme que se cantas unha canción bonita dende o peirao, a néboa abre camiño. De Oseira de ali viñeron fai uns anos uns rapaces espectaculares, uns músicos increíbles. Axudámonos a librarnos da entidade, foi un gran traballo. De ali é Áurea. Vou descansar un pouco para seguir máis tarde. Bo día, son o campaneiro. A verdade é que non teño moita idea de como funciona isto. Igualiño que o de Oseira. Até te asemellas ben a él. É que entramos xuntos na escola de campaneiros, e o de Illa Remuiño tamén. Dixéronme que tiña que tocar a campás según a altura do son, diferenciando as campás con sons graves e as campás con sons agudos. Axúdasme a diferencialas? Na escola dicían que as agudas eran como o cantar dun paxariño. E as graves, como o bruar dun oso. Moitas grazas. Aquí tes a túa recompensa. Anxo, o fillo da gobernanta Maruxa, é un violinista boísimo. Marchou de viaxe con aqueles forasteiros. Din que ia tra a entidade. Agardo que lles fose ben. Antes viñamos aquí facer seráns, con gaitas, panfonas, violíns. Agora xa pouco saben tocar como a daquela, e as cantigas vanse perdendo. É unha mágoa. Fai falta xente como a Meredith e como a vos para que as cancións non se esquezan. Nesta época hai pouca xente na vila porque moitos foron ao mar. Eu tamén fui mariñeira. Non vexas como nos lo pasábamos nas viaxes. Moita música, aínda que tamén moito traballo, Bo día. Vos non sodes de aquí, non? Que queredes entón da tenda? Estamos a buscar cancións populares desta zona porque estamos facendo un cancioneiro. Anda, como Meredith. Coñécela. E que o seu cancioneiro perdeuse e estamos intentando recuperar as súas cantigas. Vaya, fai moito que non a vexo, non sei que tal lle iría. Pois cantigas, a ver, cando eu veu, eu cantelle unha que fala de min e da miña muller, da nosa bella gaita. A ver como era. Pasounos un caso... Pasos un caso chocante nas montañas do Cebreiro. Uña rapaza ben feita que se casou cun gaiteiro. As nenas daquera terra son moi amigas da gaita, como a xaqueñes que bailan sempre nunca cansan. Non me lembro de máis. Aí, oíde ali a pousada. Pasare a todo fondo que está o bar e ali está a miña muller que é a camareira. Pedidelle a gaita da miña parte que seguro que se a toco se me acorda o anaco que falta.
Boas, que vides de parte de Cristobo? Si ben me acordo, ai, moito me enfadou, Daquela, vendía ata cama onde dormía. Gustabanlle máis os cartos que a comida. Entón, queredes a gaita para que vos cante cantiga? Pois, non sei. Non quero que máis traguedes. Tranquila, señora, somos músicos. Sabemos cuidar un instrumento. Mira, facemos unha cousa. Vou vos facer 2 preguntiñas. Se mas contestades ben dógola. A gaita é un instrumento de percusión, corda ou vento. E tócase mecánicamente ou soprando. Vale, algo sí que sabedes. A ver, entón aquela historia... Cristobo vendeu a gaita, Cristobo vendeu a gaita, e a muller enfadouse porque lle facía falta. Pois boa cousa fixeche, sei cata tentou o demo, vaite dormir o palleiro que eu sin gaita non te quero. Toma, levádelle a ver se vola canta enteira. A ver. Ah, sí, xa me lembro. Dicía así. Pois cala a boca, muller, pa contentarte, rapaza. Mañan comprocho outra nova, que empeñemos la casa. Outro día, Cristobo, cando dou volta pra casa, salle a muller o camiño por ver se treía a gaita. Tan pronto lle veu a nova, botoulle as mans ao punteiro e dou as gracias a Dios, tiro liro meu gaiteiro. Xenial! Unha nova cantiga para o cancioneiro. Boas, neniños, e vos quen sodes? Ola, pois somos de Oseira e estamos viaxando polos lugares nos que estivo Meredith para facer o seu cancioneiro. En serio, que gran tarefa me parece. Pena que penso que Meredith xa non está connosco. Oh, pero ti é Xela, non? Ti Sauria. É certo, canto tempo? Que alegría volver a verte, neniña. Maruxa, esta rapaza axudounos moito a desfacernos dos melomanos e da entidade cando era unha neniña ben máis nova. Ten un gran talento. Non é para tanto. Mirade, rapaces, esta é Aurea. Antes vivía en Oseira, é a mellor gaiteira que coñezo. O caso é que estamos a buscar as cantigas porque pensamos que é o único que podes andar a gran árbore. E logo que lle pasa? Non sabemos, pero está morrendo. E con ela todo o bosque. As hortas, os animais... Estamos a quedar sen comida. Pois eu son Maruxa, a que manda aquí, así que sodes ben recibidos. Calquera cousa que necesitedes... Xa cho dixemos, estamos a buscar cantigas. Ulla, a couga, o... Cantamos vos as que faga falta, pero mirade, xa que sodes moitos, axudaríadesnos primeiro a montar este chan, que temos unhas baldas novas cun debuxo das figuras musicais e non o damos montado. É como un quebracabezas. Mirade, aquí hai unha imaxe de como debería quedar. A ver se somos quen de montalo. Moito ofrecer axuda, pero ao final somos nosos que temos que axudar, como sempre. Mirade, aquí hai unha imaxe de como debería quedar. A ver se somos quen de montalo.
Oh, moitas gracias por axudarnos. Aquí tedes unha axudiña. E cantigas, se cadra Aurea sabe algunha que ten mellor voz que a min. Pois a ver, vou vos cantar unha que me dá moita morriña. Fala dunha fraga que se bota de menos, como boto eu do menos o bosque do Seira. Eu vou ver a miña fraga, se está verde ou ben plantada, se está verde regareina, se está seca cortareina. Anda baixo de monela cortando cunha machada. Nas casas dos pobres veñen e teñen moita razón. As mulleres pola saia e os homes polo calzón. Xenial! Unha nova cantiga para o cancineiro. Dade saúdos por ali. Se cadra irei visitarvos por ver se podo axudar en algo. Barre, barre, o muiño da la... Eu teño un canciño e você ten do... Vou descansar un pouco para seguir máis tarde.